músculos do aparato locomotor. A musculatura. A musculatura é o conxunto de músculos que temos no noso corpo. Como están formados os músculos? Os músculos están formados por células receptoras que se contraen ou acurtan mediante o sinal que lle chega polo nervio. Se o sinal cesa, o músculo volve a súa forma inicial e relaxa. Agora, o meu compañeiro Joel explicará un tipo de músculo. Tipos de músculos. Os músculos do aparato locomotor permiten os movementos rápidos e voluntarios. Están unidos ao esqueleto mediante tecidos moi resistentes chamados tendóns. Cando estes reciben unha orde, móvense os osos aos que están unidos. E agora o meu compañeiro David seguirá falando de outros tipos de músculos. Outros músculos, como o corazón ou a parede do intestino, non están unidos a osos. Isto provoca o movimento destes órganos. Agora, o meu compañeiro Joel e eu explicaremos a función do aparato locomotor para mover un brazo. Cando lle chega unha orde ao bíceps, este contraise. O bíceps está unido a un oso por un tendón e tira dele. O brazo dóblase. A través dun nervio chegaría a orde ao tríceps. Este contraise. O tríceps está unido a un oso por un tendón que tira dele. O brazo estírase. Agora explicaremos os tipos de músculos. Aquí non se poden ver os músculos da cara, pero aquí sí. Este é o orbicular. Mais abaixo temos o masseter, que axuda a mover a mandíbula. Agora, a miña compañera Marta explicarávos os osos do ombro. Aquí, este é o músculo do cuello e chámase esternocleido posterior. Máis abaixo encontranse os pectorais. Aquí está o serrano. Máis abaixo os costais e abaixo de todo o glúteo. Estes son os músculos máis coñecidos, chamados abdominais. Na perna podemos distinguir o músculo chamado padre. Mais abaixo está cruzando unha liña está os abdomen. Mais abaixo podemos ver a tibia o tibial anterior. Agora, o meu compañero David seguirá explicando outros músculos. Estes dos músculos chamanse temporales. Mais abaixo temos o dorsal. No ombro temos os deltoides. Por detrás do brazo temos o tríceps. E tamén temos o trapecio, parte do dorsal. Agora, o compañero Joel explicará vos os músculos das pernas. Estes dous son os glúteos. Máis abaixo dos glúteos está o aductor, o semimembranoso e o semitendinoso. E abaixo do semitendinoso atopamos o bíceps femoral. E os máis coñecidos da perna chámanse os xemelos, que os futbolistas teñen moi desarrollados. E abaixo, chegando ao pé, temos un tendón que se chama Aquiles. E ata aquí chegou o noso proxecto e esperemos que nos gustase.